Cortamos un pouco o millo para que se seque un pouco. Despois apareceu o tema dos cartóns para que salira en forma de confeti e ele mirou en internet e dixe, ai, aquí en internet tamén unhas cousas. Entón empezamos a montar e saliu o que saleu, millo picado, cartón e confeti, menos arroz saliu de todo. Os mozos algo intuían durante a cerimonia. Estábamos os dous solos na iglesia e oías a máquina, dixo yo a Marcos. Esas almacánidas non nos tirarán arroz ca máquina. O que pasou no Pino xa se converteu nun fenómeno viral nas redes. 30.000 visualizacións só en Twitter e centos de comentarios. Pero en internet sempre hai algún profano confundido. Nas redes sociais hai comentarios de todo tipo. Que vai a porcallada, que marcharon a xente toda ca erva, con millo. Nada. Nada, era papel, era todo seco. Dentro de 10 días van de lúa de mel a Cabo Verde. Iso sí, descoñécese se van ir no tractor.